Memorias dun ser humano disperso. Por que debes ir ver Memorias dun ser humano disperso? É unha obra de teatro realmente fantástica. Eu disfrutei moitísimo. O mellor espectáculo teatral que podedes ver hoxe en día. Boísima. Un espectáculo moi divertido. É un espectáculo para pasalo ben. Disperso... Disperso aquí é un eufemismo. Quedamos en que nada de insultos. Dan ganas de abrazar ao mesmo tempo de patealo. Isto pareceme un pouco mal. Eu diría que está como unha maraca. Vaya, que se lle vai a olla mogollón, pero mogollón, está de atar. Non, iso non é así. Eso de disperso, bueno, A min é que me gusta vivir a vida con intensidade. está claro, sí. Un traballo actoral superior. Diego Freire fai un traballo interpretativo moi chulo, onde canta e baila. E xusto no centro eu. O actor faino fantásticamente, por non decir cojonudamente. Non sigades por aí. 3 veces tivo que sair a saudar o outro día aquí no local Hipócrita en Lugo. Son unha persoa correcta, educada nas mellores escolas, un tipo con don de xentes. Engánchache con un ritmo que vai encrechendo Con glamour, moito glamour, sobre todo glamour. e fai que te metas na obra e che pase nun suspiro. Porque eu pensei o que transmito. Este irresistible magnetismo persoal. A miña incontestable beleza física. O momento do musical para mí é un momento estelar na obra. A miña vida lonxe daqui será como un musical. Canta realmente ben, eso é algo que eu non sabía de Diego. Sí. Con crítica social, con crítica á actualidade, pero todo tratado desde o humor. Republicana tú, non? Que vergonza. Pero fíxate que o espectáculo está ben. Está realmente ben. E tal como están os tempos, fai falta este tipo de espectáculos. A vos, máis aos vosos compañeiros. Ti verás, pero eu non deixaría de velo. Non se arrepentirán. Espectacular.